cando se cumpren 10 anos do seu falecemento e coincidindo tamén co 10º aniversario do seu último concerto en Boiro, a Pousada da Galiza Imaxinaria vai renderlle homenaxe ao músico madrileño Javier Crae. E nós tínhamos pensado facerlle un xusto aos 5 anos, porque, como digo no cartel, el gustabanlle cumprir lustros, non anos. E como queu a pandemia, pois vímonos na obriga para cumprirlle gusto de esperar outros 5 anos máis, e por eso nos plantamos aquí nos 2 lustros. O acto será este sábado no propio local, coa participación dun elenco de artistas do máis destacado, non só do panorama musical, como é o caso de Triángulo de Amor Bizarro ou Baraúnda, senón tamén de outras artes, entre eles Alberto de las Heras, María Lado ou Kiko Cadaval. Este último actuará ademais de mestre de cerimonias. Todos eles adaptarán ao seu propio estilo as cancións de Crae. Rodeámonos de amigos da Pousada e de admiradores e amigos de Crae. E contamos cun elenco fantástico, unha mezcla de artistas que nos visitan dende Madrid, de todos os sitios de España, da geografía, pero tamén cun elenco de artistas galegos, encabezados por o noso Kiko Cadaval, que será o mestre de ceremonias. Imos colaborar tamén en este proxecto, en esta fantástica homenaxe a Crae. Xa estivemos na anterior hai 10 anos. Aquí, justamente nesta rúa, foi unha cousa fantástica, maravillosa. Tamén tivemos a tremenda honra de participar na homenaxe que se fixo a Crae en la Sala Galileo en Madrid. E agora, pois, queríamos estar aquí tamén. Na actividade tomarán parte tamén membros do colectivo Proxecto Crae, un cancioneiro virtual creado no 2001, que busca dar a coñecer as letras e a música de Crae. É un cancioneiro virtual creado no 2001 por Alfonso Saura e que en redes levamos, en redes sociales, Facebook, levámoslo Fabiola Ortega de Madrid e eu, que son daqui da zona do Barbanza. E o que pretendemos, bueno, que se pretendía co proxecto Crae están as súas cancións por orde alfabético, difundir toda a súa obra. Empezou en vida del e pretendemos continuar pois colaborando, contribuindo con todas estas actividades que se fan. A venda de entradas para poder asistir á homenaxe vai a bo ritmo. Aínda así poderán adquirirse de xeito anticipado a un prezo de 10 euros en Baldani Concept Store ou a través da propia web www.apousada.eu. O mesmo día, en taquilla, o prezo incrementarase ata os 15 euros.